Esta historia trata de un home de 32 anos que se fai pasar por un neno de 12 anos nun xogo chamado Clash Royale e conoce a un rapaz de 12 anos. Despois fálanse para quedar nun sitio afastado de Cabo de Cruz. E finalmente, Raúl, o rapaz de 12 anos, queda con él. Isto é o que pasa por facer mal uso das redes sociais.